Decía que cando a Garledo e Aurelia Balseiro me convenceron para participar neste seminario, tiña certas dúbidas de si eu era a persoa apropiada e si eu tiña algo que decir aquí. Porque eu non vou falar tanto dos museos provinciais como dos outros museos e a relación que teñen, que tiveron, que teñen e que deberían de ter os museos provinciais cos outros museos. Porque, como ben decía Luís Grau, a existencia dos provinciais é moito máis antiga, é algo, sempre foi unha referencia, non vamos insistir nese tema, hai moitas cousas que xa se dixeron aquí que eu non me gustaría repetir, pero en todas partes, e en Galicia, que é o que a mí me trae aquí, hai moitos outros museos, cada vez máis museos ou centros de interpretación ou aulas didácticas ou centros de excepción, saben que xa hai de todo, curiosamente hai de todo e aparecen como unha especie de fondo de saco na regulamentación, é dicir, na legislación que se fai, por exemplo, na Lei 7/2021 de museos e outros centros museísticos, que así é o título, e, por tanto, están aí. Os provinciais existen desde hai moito tempo, teñen os seus problemas, pero tamén existen os demais. E a miña visión é unha visión, polo tanto, de alguén que estivo 10 anos nun museo provincial, pero 32 anos nun museo que non era provincial. Co cal, bueno, a mí se me notará moito que non me preocupan tanto os provinciais como os outros. Ao longo da charla, que penso centrar sobre todo, un dos temas principais vai ser que maneira de coordinarse teñen os museos, ou como se coordinan todos os tipos de museos, como se poden coordinar, como poden colaborar. Isto levou á creación no seu día, agora explicarei, do Consello Galego de Museos, e xa o digo como advertencia inicial, porque nestes anos de actividade do Consello Galego de Museos, pois claro, cando os museos falaban, cando os representantes dos museos falaban, non era o mesmo que as demandas que tiñan os museos provinciais, falaban de falta de dotación, de falta de recursos, e logo falaban dos museos comarcais, locais, etnográficos, arqueolóxicos, algúns de arte contemporánea, é dicir, museos monográficos moi específicos, e a mí se me viña á cabeza aquilo que recitaba Segismundo en La vida e sueño de Calderón de la Barca, cuentando un sabio que un día tan pobre e mísero estaba que só se sustentaba de las hierbas que cogía. Habrá otro entre sí decía, más pobre y triste que yo, y cuando el rostro volvió, halló la respuesta viendo que otro sabio iba cogiendo las hierbas que él arrojó. Así era, y así é, ainda é, porque os museos provinciais teñen unhas demandas que para un museo comarcal, local ou específico, monográfico, son demandas completamente inalcanzables, non a medio plazo, nin a corto plazo, a moi longo plazo. Ben, decía que non vou insistir nos temas, nos aspectos positivos e negativos, algúns xa se trataron aquí hoxe pola mañá. Un dos principais que sempre se cite é a abundancia e a diversidade de fondos que chega a colapsou prácticamente todos os museos provinciais, bueno, excepto de Pontevedra, porque como cada vez ten máis edificios, ese nivel de colapso é máis complicado. Teñen o peor outros edificios, outros museos provinciais que só teñen un edificio, non? Pero bueno, os problemas en este sentido poden ser comuns, non? Problemas de espazo, problemas de dotacións con estas salvedades que eu decía agora, de recursos económicos, unhas veces solucionadas e outras non. A min gustame volver a, probablemente pola edade, gustame mirar para atrás e resulta que en museos provinciais, pero tamén nos outros museos, obviamente moito máis nos outros museos, aínda non se cumpre o que decía o reglamento de 1901, reglamento de museos de 1901. Los directores de los museos y jefes de sus secciones cuidarán muy especialmente de que las colecciones y objetos encomendados a su custodia y expuestos al público lleven rótulos explicativos suficientemente detallados para dar a conocer la naturaleza, carácter, mérito, significación y demás circunstancias de aquellos y aquellas
cuidando de que haya rótulos generales para designar las series, rótulos especiales de los grupos y rótulos individuales para los ejemplares más importantes. Toda una lección de museografía en 1901. Y también incidía, por ejemplo, los directores de los museos organizarán, está, lógicamente en esta altura está pensando en los museos provinciais, casi no existían los otros. Los directores de los museos organizarán series o cursos de conferencias prácticas que sirvan para difundir los conocimientos generales entre la masa común del público. Decía en 1901, no nos estamos inventando ahora eso de que hay que llegar a toda la sociedad. Decía en 1901. Y al efecto podrán compartir ese trabajo con el personal técnico a sus órdenes o invitar a personas de reconocida reputación. Ven. Aí teñen os, bueno, os problemas que xa digo, xa saíron a colación e saíran no debate. Ven ao final que poño a incidencia das administracións responsables, porque iso afecta a todos os museos. Tamén se falou aquí da dificultade de adaptar os fins museísticos aos intereses das administracións. Primeiro foi a administración estatal, despois a provincial, local, da administración local. Agora, as administracións autonómicas. A incidencia da dependencia administrativa é fundamental, é decisiva, decisoria, en moitos aspectos dos funcionamentos dos museos. E hai, en algún sitio teño anotado, que hai, en xeral, unha incomprensión, no sentido literal, de que non comprenden o que hai que facer, non comprenden cales son as funcións museísticas, sexa dun provincial, dun local, dun comarcal ou dun monográfico. Contaba outro día, nunha reunión máis reducida, que cando estive no Museo Provincial de Lugo, a única teima, prácticamente a única preocupación do secretario da Diputación naquel entón, era saber canto valían as coleccións do museo, se en canto se podían tasar as coleccións do Museo Provincial de Lugo. Casi nada, entón a preocupación era canto valía, canto tiña a Diputación ali, cantos millóns de pesetas había ali. Mira, pues, o nos dedicamos toda a vida a eso e non acabaremos, ou temos que cumprir outras funcións. Afortunadamente funo levando creo que chegamos a tasar, porque pola conta que lles tiña xa daquela, a colección de Uribería prerromana, que recordo que salían uns 50 millóns de pesetas naquela altura, e quedaron relativamente conformes, non? Non tiveron a tasación de cada retablo, nin de cada peza cerámica, nin de cada moble que había no museo, pero bueno, digamos que falando así en plan pedeste, toreinos daquela maneira. Pero aí dime conta perfectamente que había unha incomprensión das administracións. Despois o comprobei tamén coa administración estatal, porque eu estive en museos que dependían do ministerio, e a administración autonómica, porque eu estive en museos que foron xestionados pola Xunta, non? E esa incomprensión incide moito no labor cotián, no labor diario, ¿no? Digamos ya a nivel de concepción ou a nivel de ideolóxico, ¿no? Bueno, e en todos insisto, non tanto nos provinciais, e volvo a recalcar que quero falar pouco dos provinciais, pero na maior parte dos museos está vixente, ainda habría, como digo aí, ainda habría que lembrar, que recordar unhas actas da Asociación Portuguesa de Museoloxía de 1975, coa impagable resposta do director do Museo de Faro, Antonio Piñeiro y Rosa, que fai referencia ao seu museo, explica o seu museo, non se empeñen en ler esa letra pequena. Aí están todas as funcións do museo: conservar, facer exposicións, programación con escolas, todas as funcións museísticas perfectamente establecidas. No coloquio alguén lle pregunta unha participante, dice: ignoramos a existencia de moitos museos e a existencia dunha programación ben elaborada e moito útil. Que persoal ten o seu museo? Contestación de Antonio Piñeiro e Rosa: son eu sosiño. Para os castelán falantes, soy yo solito. En cantos museos nos atopamos hoxe en día, no ano 2023, donde o responsable di son eu sosiño? Por eso digo que cando falamos dos museos provinciais e imos á realidade do territorio,
e máis, quizáis, en Galicia, non sei noutros sitios, supoño que pasará igual, temos aínda ese aldabonazo de son eu sosiño. En todo caso, é evidente que os provinciais, todos os provinciais, hai variantes. Felipe Senén falou do Museo de Belas Artes, máis de refilón do Museo de Castelo de San Antón, pero na provincia da Coruña sempre hubo ese problema de cal era o museo provincial. Porque claro, no ámbito arqueolóxico era San Antón, é San Antón, pero no resto dos ámbitos era o Museo Provincial de Belas Artes, con súa historia detrás, que ben nos contou Felipe, non? Pero foron sempre unha referencia que chegaron nun determinado momento, despois da España, da creación da España das autonomías, se colocaron entre os museos de ámbito autonómico, aí cito o Museo Pobo Galego, o CEGAC e moi poucos máis, algúns que aparecen como museos de carácter autonómico xeral, porque sei, pois, o Museo do Mar de Vigo, ou o chamado Museo Gallás, que non sabemos, ou non sei o que é, o Museo da Cidade de Cultura, ou non sei o que é, non? De ámbito autonómico, non? E despois están a gran rede de museos comarcais, locais, monográficos, como digo, normalmente son museos etnográficos, porque como están no medio rural ou no medio mariñeiro, cerca da costa, os seus principais fondos foron sempre de carácter etnográfico ou hoxe etnoantropolóxicos, non? Salvo algúns que tamén teñen unha parte arqueolóxica. Estou pensando no Museo da Terra de Melide ou no Museo Comarcal da Fonsagrada, por citar só dous da provincia de Lugo, que tamén teñen historia local, a veces teñen arte contemporánea local, como tamén o caso da Fonsagrada. A mí me gustaría citar, e volveréis sobre isto cando falemos do Consello Galego de Museos, o papel fundamental que para Galicia teñen os museos comarcais, locais e monográficos deste estilo, os que non son provinciais, nunha palabra, pola propia configuración territorial e configuración social, socioeconómica, de antropolóxica de Galicia como país, non? E son museos que no seu ámbito, sexa local ou comarcal ou de calquera outro tipo, teñen unha importancia e teñen un papel decisivo. Falo de algúns exemplos, despois me parece que ao final, bueno, por suposto, a presentación que traio é perfectamente prescindible, era por ter aí unha pantalla, non podía falar sin proxectar absolutamente nada. Pero eu recomendo, por exemplo, afondar no papel que cumple o Museo Comarcal de Fonsagrada, como acabo de dicir, o Museo da Terra de Melide, o Museo da Capela das Neves, estes dous últimos na provincia da Coruña, o Museo de Vilar de Santos en Ourense. Este tipo de museos, de museos pequenos, pero que están moi vinculados ao territorio, que naceron non de arriba para baixo como os provinciais ou incluso os autonómicos, sino que naceron de abaixo para arriba, non? E que cumplen un papel fundamental. Cal é o problema? Cales son os problemas? Que todos eses problemas que achacábamos, que decíamos ao principio, que tiñan os provinciais, nos outros museos se triplican, se cuadruplican ou se decuplican. Por aquelo de son eu sosiño, moitas veces a mellor son dous sosiños, nada máis. Ben, nesta reflexión sobre o panorama xeral, cales son as posibles relacións que se poden establecer ou que poderíamos comentar sobre a relación dos provinciais, prescindindo de si son provinciais fetén ou si son de diputación provincial ou si son do Estado pero logo transferidos ou do outro tipo. O caso é que como na altura de 1981, en realidad entre 1979 e 1981, por razóns eu creo que puramente xeneracionais, porque varias das persoas que estábamos ao frente de algúns museos provinciais e de outros museos, ou por exemplo xente que había no Museo do Pobo Galego, quero recordar aquí o amigo Carlos García Martínez, sobre todo porque era amigo, dímonos conta que facía falta unha relación, unha colaboración, unha coordinación. Non sabíamos como, porque ademais a legislación non permitía
discurrir demasiado. Discurriuse unha asociación de entidades, que, rexíndonos pola bella lei de asociacións culturais. Non era unha asociación de directores, nin era unha asociación de persoas, era unha asociación de entidades, que ainda hoxe o día que non sei como pasou legalmente os filtros correspondentes, a raíz de un coloquio celebrado en Santiago de Compostela, no Museo do Pobo Galego, precisamente, en 1981. Aí creouse, pensouse nun Consello Galego de Museos. O nome, hoxe pode parecer oficial, porque, de feito, sí que parece pues, un organismo, por non decir un chiringuito, oficial dunha autonomía ou de calquera outra entidade administrativa. Pero realmente era unha entidade de museos de todo tipo, unha asociación de museos, entidades museísticas, chamaremos así, de todo tipo, que se reunían para colaborar, para coordinarse, vendo a necesidade que había, como di aí, unha plataforma que posibilitase a coordinación e colaboración. Algúnas veces se plasmou en contactos pues eso, para ceder unhas vitrinas ou para ceder unha exposición ou para organizar un seminario conxuntamente, cousas que se parece mentira, pero hasta esa data non era posible, o sea, a ninguén se lle ocurría, ¿no? E nos pensamos que era necesario, xa digo, un pouco por razóns de relación xeracional e por suposto por convencemento propio, ¿no? O Consello Galego de Museos fundouse, acabouse fundando en 1983 e legalizouse como tal en 1990. Hai outro resultado a maiores desa coordinación, digamos, da base de reunións e de chamadas e de, como non había casi móviles, pois de carteos e de, non digo de telegramas, pero casi, ¿no? Chamadas de teléfono, etc., ¿no? E se fixeron moitas cousas. Destacaría estas dúas que aparecen aí citadas: unhas xornadas técnicas, es decir, hai que discutir sobre como se conservan os materiais etnográficos de moita madeira, moito material orgánico en Galicia. Entonces se organizaba unha xornada técnica sobre a conservación deses materiais orgánicos, que correspondía pues, ao Museo de Pontevedra, ao Museo da Coruña, ao Museo da Terra de Melide. Ou hai que ver os problemas dos materiais arqueolóxicos, ¿no? O problema que teñen os museos provinciais, por exemplo, a hora de recibir os materiais arqueolóxicos de todas as excavacións da provincia. Claro, as solucións aquí foron varias. A máis cómoda foi a do Museo de Lugo, como ben saben as que están aquí do Museo de Lugo, que en 2005 non recibían máis, decidiron que non podían recibir máis materiais porque non tiñan sitio. E aquí sempre digo, a miña parte, Aurelia xa conoce, non recibían as caixas de tégula, as caixas de cerámica, a morralla non, se asaría unha arracada de ouro, sí, eso non vale. Arracada de os materiais de tégulas e de caixas de cerámica acabaron nun almacén externo do Museo do Castro de Viladonga, pero a arracada acabou no Museo de Lugo. Esas relacións ao mellor non é bo reproducilas aquí. Ben, o caso é que, como digo, o Consello Galego de Museos, a coordinación, nesa coordinación tiveron un papel fundamental os museos provinciais e os outros museos, e deu lugar ademais a publicación de varios tomos ata 10. O último é ata 10, e o último é publicado en 2010, aínda que o coloquio era de 2009, os chamados coloquios galegos de museos. Este de aquí da esquerda reúne as comunicacións e os relatorios dos tres primeiros coloquios. O primeiro era, como digo, aquel que se celebrara en 1981, e despois foron saindo outros, ¿no? Que foron evidentemente rotando por distintas localidades, ¿no? Por as capitales de provincia, pero tamén en Melide, tamén en Rivadavia, en outros sitios, ¿no? E tamén en Pontevedra. Aquí aparte precisamente as actas do coloquio celebrado en Pontevedra, dedicado neste caso á investigación, que outro dos temas importantes dos museos provinciais e tamén dos outros. Pero claro, os outros quedan minorizados si contamos que aínda hoxe os museos provinciais teñen un problema de recoñecer, non de facer investigación, que afán,
senón de recoñecemento desa investigación. Na normativa legal española e autonómica, os museos como investigadores non existen, non están contemplados, nunca estiveron contemplados como centros de investigación, hasta cando sabemos que ali se investigaba. Simplemente para inventariar e catalogar había que facer investigación, pero nos programas de investigación que sacaban os ministerios ou que sacaban as consellerías, os museos sempre están preteridos, aínda hoxe, creo que aínda hoxe, porque nós vivimos esa situación. E é unha situación que, que vexo difícil que se amañe, sobre todo agora tal como están como está orientada ou desorientada a investigación académica. Todo o que non sexa en inglés, e non sexa citando autores ingleses, e non sexa en programas con outras entidades a poder ser foráneas, non vale. Entón, claro, os museos, xa non digo os comarcais, locais ou monográficos, por moito que investiguen no seu territorio ou por moito que investiguen sobre as súas coleccións, non teñen nada que decir. E os provinciais, desexo-vos que teñades máis sorte. Non quería alongarme demasiado porque creo que é preferible pasar a deixar moitas cousas para o debate, porque isto pode dar moito xogo, non? Traía aquí unhas imaxes de, bueno, dos distintos museos que ia citando, porque o papel de cada un nesa labor de coordinación e de colaboración é moi distinto. Moitas veces, e sucede cos provinciais, que, como ben decía o amigo Grau, moitas veces hai que reflexionar sobre cal é o papel dos provinciais, de onde veñen, a onde van, non? Pois imagínense se falamos dos outros museos, non? Que teñen problemas de subsistencia, xa non de futuro, sino de subsistencia, de pura subsistencia. Cando, e iso é o que a mí me preocupa, me preocupou, son fundamentais no panorama museístico dun territorio e dunha comunidade como Galicia, moito máis, non? Porque son, con todo, siguen sendo os museos que agora de verdade están máis cerca da poboación. Que sucede? Que como está tamén agora de moda real, porque sucede así, cada vez falamos menos do medio rural, a famosa España vaciada, e falamos máis do medio urbano. O que preocupa é o que preocupa a poboación urbana. O que preocupa a poboación rural é o de menos. O que interesa é o que lle preocupa a xente que sae nos periódicos, que publica os periódicos, que está nas televisións. Os que non están na televisión, nos medios, os que están nesa España vaciada ou nesa Galicia baleira, pois ten moito menos interés. E iso afecta, lóxicamente, o funcionamento de todos estes centros museísticos. Centros museísticos que, insisto, poden ser moi diversos, porque poden ir desde un museo comarcal, digamos, con unha longa historia, e volvo a citar Terra de Melide, a Capela ou Fonsagrada ou Vilar de Santos, ata centros de nova creación, centros de interpretación. Tamén, se queren, podemos falar agora no debate de se tiñamos que marcar dunha vez por todas a diferencia entre museos e centros de interpretación, porque os museos tamén interpretan. Lo decían en 1901, e parece que é máis importante, e eu teño esa experiencia de falar con público, e dicía, no, pero que a mí me interesa máis un centro de interpretación. Oiga, un museo é máis que un centro de interpretación. É como se usted me di que prefira unha pensión e non un hotel de 5 estrelas. Bueno, alá vostede, pero saiba usted que hai diferencias entre unha pensión e un hotel de 5 estrelas. Pois hai diferencia entre un centro de interpretación e un museo, porque teñen certas similitudes, pero as funcións non son as mismas e os servicios non son os mismos. E moitas veces os centros de interpretación, cantas veces, non teñen nin asomo do patrimonio real, só teñen patrimonio virtual. E os museos propiamente ditos teñen patrimonio real. Claro, con isto de que son os museos, bueno, se oí convotou 10 ou 12 anos discutindo unha definición, pois imagínense se o vamos a arreglar ora aquí nunha mañá, cando oí convotou 12 anos discutindo que é o que tiña que poñer na definición de museo. Para min, esa é unha opinión personal, o problema era na frase sin ánimo de lucro.
Claro, aí estaba a frase, aí estaba a cuestión. Os museos americanos e os museos maiormente de ámbito anglosaxón, eso de sin ánimo de lucro, a según e como, non? En fin, temas que non, que ao mellor non son para falar aquí, ou sí, que diría outro. Ben, como decía, no funcionamento do Consello Galego de Museos, que funcionou prácticamente, diría que ben, ou notablemente ben, ou razonablemente ben, hasta 2009. A partir de 2009-2010, por moitas causas, entre as cuales están a propia defección de algúns dos museos que estaban no Consello. O sea, eu non quero saber nada, teño problemas abondo na miña casa para preocuparme de coordinarme cos demais, para colaborar cos demais. A falta de apoio, e isto tamén foi fundamental, da administración, concretamente da administración autonómica, que era, en boa medida, a que sufragaba a edición das actas dos coloquios, non a celebración, que socorría a cargo do Consello e dos propios museos que organizaban o coloquio, pero a edición das actas estaba garantida co patrocinio da Xunta de Galicia, que, como digo, a partir do ano 2010 desapareceu. O caso é que este órgano de colaboración e coordinación entre todos os museos, dos provinciais aos máis pequenos, caeu nun, non digo nin sequera stand-by, caeu nun foso, do que agora intenta recuperarse, intenta reactivarse. Esperemos que sexa para ben, a min xa non me pillará, supoño, pero esperemos que sexa para ben, porque era necesario. Xa digo, porque nos anos que funcionou, estou falando desde 1983, que é cando se crea, hasta o ano 2009, foi un órgano que puxo en relación os museos provinciais cos outros museos, e viceversa, non? Porque moitas veces, cantas veces, os museos locais, comarcais e de outro tipo, pedían axuda, pedían a veces un SOS, un SOS, a museos provinciais. Algún respondían, outros non, outros menos, non? Pero había unha relación. Neste caso, neste ámbito, cando empezou o Consello Galego de Museos, a referencia daquela, estou falando de comezos dos 80, era Cataluña. Cataluña tiña unha Asociación de Traballadores de Museos de Cataluña, ATMC, despois tivo a Xarxa de Museos, que para Galicia en aquel momento era unha especie de horizonte, non un horizonte para copiar, sino unha referencia do que se podía facer, non? Despois en Cataluña tamén tiveron os seus problemas, polo que eu sei, pero en Galicia funcionou durante décadas, non? Esa relación, non? E creo que esa relación habería que retomala, non? Non polo ben, evidentemente, polo ben que pode facer a todos os tipos de museos, sino polo propio país, polas necesidades culturais e patrimoniais de Galicia neste ámbito, non? Porque, se queren tamén, despois o vemos no debate, en que se acabaron convertendo a maior parte de museos, por suposto os provinciais, pero tamén algúns outros, e incluso centros de interpretación, en centros para turistas. Non hai máis que falar con os cantos políticos, ou cun político, ou con 10, ou con 20, que o único que din é: vamos montar un museo, ou vamos arreglar este museo, porque vai vir moita xente de fora, porque van vir moitos turistas. Me parece moi ben que veñan os turistas, pero e nós? O sea, e a sociedade que está ao lado do museo, que vive ao lado do museo, ese non é prioritaria? Son prioritarios os turistas? Está ben que veñan e que deixen cartos, nos parece moi ben, pero o patrimonio non se debe conservar para eso. O patrimonio debe conservarse para nós, por nós, porque é o noso. E nos museos, o que está nos museos tamén. Pero, claro, a veces é problemático, non? Porque o que importa a esta altura, cando José Henri Rivier xa dixo que non era así nos anos 70, e o que importa parece seguir sendo o número de visitantes. Dígame usted o número de visitantes. Moi ben, digo yo o número de visitantes, pero eso non é o fundamental. Non é, como decía Rivier, non hai que contar o número de persoas que entran pola porta, sino o número de persoas que saen pola porta e están desexando volver.
E iso decían nos anos 70. E aquí seguimos contando visitantes. Bueno, nos parece moi ben. Nunha palabra, por resumir, a necesidade de colaboración, a necesidade de coordinación entre todo tipo de museos. Aquí traía varias fotos porque me podía dar pé para decir este ten interese ou tivo interese na colaboración, outros iban completamente por libre, o sea, no, prácticamente se negaban a ter ningún tipo de coordinación e colaboración. E estou deixando fora, que non debera, e non debera porque o explico agora, os museos eclesiásticos. En Galicia hai moitos museos eclesiásticos, casi nunca están nas reunións de museos, casi nunca están, casi nunca falamos dos museos eclesiásticos, non? E teño que dicir que nos primeiros anos de funcionamento do Consello Galego de Museos como asociación de entidades museísticas, sempre había, por decirlo tamén de forma pedestre, dous ou tres curas. Es decir, había museos eclesiásticos representados. Estou pensando no Museo Diocesano de Mondoñedo, que dirixía don Santo San Cristóbal Sebastián, mal chamado don Santo Santo Santo, que ademais presumía do seu museo. Hasta tal punto presumía do seu museo que montou en cólera diante de min, porque aparecía nun libriño que publicaran Anselmo López Morais e Rosa Casado Nieto, que se chamaba Viaje por los pequeños museos de Galicia. E se lle ocorreu meter ao Museo Diocesano de Mondoñedo. E don Santos dixo, de pequeños, nada. O Museo Diocesano de Mondoñedo é dos mellores diocesanos, era diocesano catedralicio, ademais, que hai en España, non? Habría moito que falar do Museo Diocesano de Mondoñedo, pero don Santos se enfadaba moito, non? Bueno, pois don Santos estaba nas reunións do Consello Galego de Museos e algunha vez o cura que levaba o Museo de Lourenzá. E agora hai un interese especial, por exemplo, do Museo da Catedral de Santiago, que é un señor museo eclesiástico, e ademais con esa referencia xacobea de Santiago que xa impón solo con decir o nome, non? Pero os museos eclesiásticos que podían facer moito papel, e aí están, aí sí que ni sequera poden decir son eu sosiño, porque moitas veces son de conventos de clarisas donde as clarisas nin aparecen, claro, porque están detrás das reixas. Entonces ni sequera hai ninguén que sexa responsable dunha colección de arte sacra, que é fundamental para entender moitas cousas, non? E ni sequera hai que na leve. Les podía contar anécdotas que me refería unha monxa en un convento. Decía que o problema era que, como se estaban quedando sin xente e estaban vindo de fora monxas sudamericanas ou monxas africanas, non lle daban valor ningún ao patrimonio de aquí. Entón, se encontraban un libro bello, pois o tiraban sin máis. Dios, ten un libro bello que está estorbando e hai que tirálo. Ou esta é unha imaxen, ou este é un trebello, un instrumento litúrxico que elas non entendían e que decían, isto é mellor quitarlo do medio porque isto non sirve para nada, isto xa non se utiliza. Nos museos eclesiásticos, sobre todo de clausura, pode estar sucedendo un desleixo co patrimonio fundamental, o sea, que estamos perdendo patrimonio e información, non? Pero insisto, os museos eclesiásticos tamén, algúns museos eclesiásticos estiveron e están pola labor de coordinarse, pola labor de colaborar tamén con outro tipo de museos. Bueno, museos específicos como Marítimo de Bueo, de Levadavia, bueno, aquí traía exemplos varios, non? Logo, claro, isto é entrar en áreas movedizas, non? Museos que non son museos, que se chaman museo pero que nunca foron museo. Eu xa hai décadas que din por perdida a pelexa polo concepto de museo. Eu decía, por poñer un exemplo da hostelería que tamén poñía antes, non se pode chamar museo se non cumple as funcións que a lei establece para os museos. Chamarán centros de interpretación, se chamarán aula de recepción de visitantes, ou que seña, de mesma maneira que un hostal non é o mismo que un hotel residencia, unha pensión ou cun parador. Están perfectamente establecidos. Ademais, ninguén se pode salir
da súa regulamentación. Ah, non, pero os museos todo vale. Entonces alguén ten unha colección de máquinas de escribir, a coloca nun baixo e de pa un museo de máquinas de escribir, e non pasa absolutamente nada. Hai museos do chocolate, de máquinas de escribir, un centro de interpretación da pataca. É igual. Hai un totum revolutum, que xa digo eu, hai xa polo menos 20 anos que renunciei a dar a batalla por eso, porque desde que vi un periódico deportivo no Marca unha cosa, un titular que decía un gol de museo, dixen, non, isto está perdido. A batalla nominal está perdida. Vamos a ver se a batalla conceptual podemos dala, pero a batalla nominal está completamente perdida, non? E supoño que está perdida, por moitos esforzos que faga o ICU, supoño que está perdida. Pero bueno, eso xa, a hora da verdad, xa sería o de menos. O que nos importa xa é o concepto e o funcionamento real, non? Por que digo isto? Pois a vista das imaxes que teñen aí, non? Donde hai algún centro, o MIL de Lugo, MIL quer decir Museo Interactivo de Historia de Lugo, que nin é museo, nin é interactivo, e dubido moito que sexa a Historia de Lugo. Pero creouse con esa idea, e como idea abstracta non estaba mal, porque como idea abstracta de ter un centro interactivo que contara a Historia de Lugo, a idea era boa, pero acabou convertido pues, unha especie de sala de exposicións, de exposicións a veces particulares, de centros de saraos varios, todo menos museo, ¿no? ou museos que están morrendo, que neste momento están morrendo. Por eso me acordo do Museo de Arqueoloxía e Prehistoria de Vilalba, un museo creado a partir dunha colección particular dun arqueólogo, un médico que era arqueólogo, paleolitista. É curioso porque nos anos 70 os dous mellores paleolitistas de Galicia eran médicos, un psiquiatra e Ramil o do Vilalba, que era radiólogo. Pois un radiólogo e un psiquiatra eran os mellores paleolitistas de Galicia. Pero isto o defendo ante quen faga falta. Bueno, o Museo de Vilalba creouse con a colección de Ramil, despois foi, obviamente, recibindo moito máis material, pero chegou un momento que o Concello, porque é un padroado municipal, de dependencia municipal, decidiu que era un museo alegal. Non ilegal, senón alegal. Con lo cual, prácticamente cortou a dotación, e hoxe está convertido prácticamente nunha oficina de turismo, o sea, de información ao turista, de información concretamente aos peregrinos do Camiño Norte de Santiago. Un museo que ten unhas coleccións de arqueoloxía importantes, sobre todo porque ademais son dun ámbito, son ámbitos sobre todo prehistórico, que non é tan doado de atopar noutros museos, incluso nos provinciais, incluso no provincial de Lugo e noutro. Estou falando de ámbito galego. Ou o que pasa con Sargadelos, comentábamos pola mañá cando chegábamos ao problema de hoxe de Sargadelos, do conxunto de Sargadelos, non? Os problemas aí van moito máis aló do problema museístico, moitísimo máis aló, porque hai problemas económicos, problemas de xestión económica e problemas de perda dun patrimonio que non é só patrimonio pictórico. Pensen que estamos falando, por exemplo, non só da Casa da Administración de Sargadelos, sino do Museo do Castro de Sada, con fondos de Castelao, de Colmeiro, de Luis Seoane, etcétera, que están tamén en perigo. Esperemos que non estean en perigo de desaparición, pero non funciona neste momento como tal museo. No seu día, o Consello Galego de Museos, esta reunión, esta especie de conciliábulo que montáramos uns cuantos e que tivo éxito durante décadas, nos preocupábamos deste tipo de situacións, levantábamos a voz e mandábamos manifestos. Pola miña idade teño firmado máis manifestos que todos vostedes xuntos. Pero cal é o problema? Que sempre firmabas o mismo manifesto. Cal era o problema das conclusións dos coloquios de museos? Se celebraron, como digo, 10. Que o decálogo final de conclusións eran casi sempre os mismos. Demandar das administracións, non sei que, exixirnos. Pues estamos repetindo sempre o mesmo. Realmente era deprimente, era bastante deprimente ese chegar ás conclusións e ver que avanzábamos moi pouco a pouco, moi pouco a pouco. E non sei se agora se avanza máis rápido, non o sei.
o teño en dúbida e tampouco teño os canales de información nin a información suficiente para saber se se avanza, se se avanzou moito ou pouco, non? Porque unha outra das percepcións que teño é que se, e esta é unha percepción persoal, evidentemente, é que nos olvidamos das funcións dos museos. Desde que se inventou a museoloxía social necesaria, desde que se inventou se repasan vostedes a, ou vosotros, se repasades a os lemas dos días mundial dos museos, vedes que cada vez son máis astrusos. Se son sempre frases así, sustentabilidad, benestar, non sei que, socialización, se sempre dándolle a volta a mesma cousa, e dices, bueno, isto da pepa todo, porque claro, ten que ser suficientemente astruso para que dea pepa todo, que o mesmo sexa, podas ter unha actuación de la danza del vientre que unha conferencia dun sabio, non? Ten que dar para todo, non? Entón, nese dar para todo, os museos pois están eso polo benestar, polo feminismo, pola sustentabilidade, polo medio ambiente, pola integración, pola todo isto que está, evidentemente aquí ninguén vai discutir e eu non o discutiría nunca, pero moitas veces nos olvidamos de que os museos teñen as súas funcións e ao mellor estamos dedicándonos ou se están dedicando a temas que están moi ben, que hai que facer porque a sociedade os demanda, pero en detrimento das funcións que ten que cumplir o museo, que todos temos sabemos na cabeza cales son as funcións principais dos museos, aquelas tres famosas funcións principais dos museos, non? A conservación, a documentación e a difusión, con todos os apelativos e todos os adxetivos que queiramos, pero esas eran as tres principais, e esas tres principais pasaron a segundo plano. Non, agora o que importa son outras cousas, o benestar, a sustentabilidade, bueno, moi ben, pero primeiro, decía un compañeiro meu, como eso se lles digo abondo para decir que me refiro ao século pasado, decía, nos museos o que hai que facer é catalogar. Dicía, bueno, non será tanto así. Dicía, non, nos museos catalogar. Nos museos hai que catalogar, evidentemente, porque catalogar, ademais, exixe investigar, exixe coñecer o territorio, exixe poñer en relación a peza do museo co seu contexto, e todo eso dalo ao público, difundilo e facelo masticable, asimilable por todo tipo de público, por todos os tipos de públicos, por todos os públicos, non só nos turistas ou non só os chavales, non só hai que facer museos para nenos. Como que museos para nenos? Os museos son para todos. O museo é importante que os nenos vayan a divertirse ao museo. Se eu quixera divertir aos nenos, montaría unha ludoteca, pero non montaría un museo. Os museos teñen que ser amenos e interesar, que os chavales estean cómodos, pero non para que os nenos vayan xugar ao museo. Os chavales irán xugar á calle, bueno, ahora na calle xa non se xoga, irán xugar a unha ludoteca onde seña, non? Ou no colexio, pero non teñen que ir xugar ao museo, digo eu, vamos. Bueno, non me quería extender máis, porque ademais seguro que estou dicindo barbaridades e non quixera dicir barbaridades. Bueno, para acabar, o papel, volvo ao principio, o papel da administración competente en museos, non? As tensións que se producen entre o propio museo e a administración da que depende, xa as citei antes, xa as comentei antes, todos temos experiencias da incomprensión da administración respectiva, pero que ademais hai unha tensión entre as distintas administracións. Claro, se o museo da Diputación, a Xunta se inhibe se non pon pau nas rodas, a maior parte dos casos, sobre todo se o partido político é distinto. Nos concellos que lles vou contar, cada concello, bueno, pues, en fin, é un mundo, non? E a isto se suma o que eu poño, o chamo aí eu a actual liberalización no sentido de vamos trasladar ao mundo do patrimonio os conceptos neoliberais, vale todo. Entonces esa neoliberalización aparece ben plasmada na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia
de 2016, a 5 2016 e a 7 2021 de museos e outros centros museísticos, donde ao final un lea a lei e o corolario que saque que cada un fa o que queira. O corolario é ese. Entón, como podemos defender moitas cousas, como podemos pelexar por moitas cousas, se despois a hora da verdade a administración diga que cada un fa o que queira? É difícil pelexar nese panorama, dar loita nese panorama, non? Pero bueno, hai que intentarlo. Hai que intentarlo sobre todo pola incidencia que ten ou non, digo aí, nesa frase que pasou por ser moi galega, ou non, na sociedade, non? Como admite a sociedade esta liberalización? Como admite a sociedade este centro de interpretación da pataca, que está moi ben, por certo. Eu lle recomendo que vayan ver o centro de interpretación da pataca no Bosteiro de Lourenzá, provincia de Lugo. Está relativamente ben montado e ademais é moi interesante. É moi interesante porque a ninguén se nos ocurriría saber máis da pataca, la patata, e hai un centro de interpretación da patata e aprende un moitas cousas no centro de interpretación da patata. É dicir, esas cousas son necesarias, pero non lle chamemos museo, chamémoslle centro de interpretación da pataca e se queda aí. E aí ni siquiera, me parece que non teñe ni siquiera un responsable, montaron o centro e aí quedou. Gracias polo aviso. Moitas gracias e nos vemos no debate.